que fundamentase nas excavacións arqueolóxicas máis burgas que tiveron lugar entre 2005 e 2010. É un compendio de nove colaboracións, todas elas por reputados especialistas en materias que desenvolven e que fan desta obra de José María Iñeta Franco e de Celso Rodríguez Cao, pois unha obra imprescindible para conhecer un pouco máis polo viudo a nosa cidade, tamén a nosa historia, mesmo aos orixes da nosa cidade, con esas teorías diversas de López Pevillas e demais, tamén están aquí reflexidas e, sin dúbida, pois, vai a ser non só unha obra de consulta, sino unha obra para conectarnos todavía ainda máis. Por eso les tengo que agradecer ese esforzo que dirixan a súa actividade investigadora, neste caso, os orixes e a trayectoria de un pobo como a nosa, dunha capital termal como Ourense, o cumio e a centralidade desta provincia, ese territorio termal que en Europa ten as características únicas e que fan, sin dúbida, que esta publicación pois, sexa non só recomendable, senón creo que de obrigada lectura para todos aqueles